Bueno, e hoxe no Museo do Pobo Galego, en Santiago, inaugúrase a exposición Cantareiras, pero máis que unha exposición é unha homenaxe a todas esas mulleres, moitas delas anónimas, polo de agora, que nos deixaron dende logo un verdadeiro legado o difundir pois esa poesía popular oral, mullerazas, Espiño. Mullerazas, Rocío, estamos no 2025, as nosas letras este ano van dedicadas ás cantareiras que mantiveron a tradición e mantéñena dunha forma impresionante. Mirade, aquí no equipo da Hora Galega somos moi afortunados porque temos un dos equipos mellores do mundo, así o digo. De verdade. E temos por aí unha personiña que agora non está escoitando, pero que non tiña nin idea que vamos conectar con ela deste xeito. Fátima Pego, aí a tedes. Fátima, boas tardes, Tes cara de póker, non me extraña, porque somos un pouco pillos, como di o meu afillado. Vemos que Fátima Pego está aí ao lado dunha fotografía dunha das grandes cantareiras que tivemos a sorte de ter en Galicia, Josefa de Bastavales, a avoa de Fátima Pego. Señoras e señores, esta é unha homenaxe á avoa de Fátima Pego, Josefa de Bastavales, unha das grandes cantareiras e a todas as cantareiras galegas. Fátima, non perdas detalles, sorpresa. Dale que dale, dale que dale el pandero, dale que dale, yo no cambio ni el dinero. Ela, a Josefa de Bastavales, porque a esta muller un apelido quedábaselle curto. Josefa sabía ben o que era traballar duro dende nena. Locía na cara as enrugas da sabedoría e a tradición. Esa que se construe con loita, xenerosidade e valentía, pero sempre, sempre acompañada da música. Onde criada nun sitio que se chama Murlán. Estuve ali 3 anos. Pero ali non estaba de criada. Estaba de nena bonita. Porque viñan, que invitaban para ir na mata dos porcos. E eu era unha das que iba sempre. Porque para cantar. Íamos cantando todo comigo. É que a Josefa era festeira como poucas. Ou quizáis máis ben, festeira como a ningunha. Bueno, eu ainda non tiña 8 anos e tocaba a pandeireta, mas se bailaba. De 8 anos bailei con un mozo de miña irmán que tiña ele 18 anos. Sí. E eu tiña 8 anos e bailei xa con ele suelto. E xa dicía ele, que pena que non tiveron uns anos máis. Non tardou en seducir nada menos que a Manu Chao e ser a súa musa. Eu fui a Francia con Manu. Tinha cerca de 70 anos. Fomos a moitos sitios. Entón, desde aí, empecé a coller un montón de conocidos. E non foi o único. Cristina Pato, Susana Seivane, con Pai Segundo namoraron desta muller, bandeira da tradición máis transgresora. Josefa brilou con luz propia. Foi a estrela nun mundo que semellaba non estar destinado para as da súa xeración. Josefa cantaba, e cantaba moito e bonito, con alma e corazón. Un corazón inmenso no que Fátima, a súa neta, a nosa querida Fátima, tiña reservado un lugar especial. A miña neta é Fátima Pego, pero desde pequena se aparecía a miña filha. Porque andaba sempre atrás de mí. Josefa xa non está entre nós, pero sí o seu legado de vida, custodia dunha tradición que grazas a ela tardará en esmorecer. Para cada un de nós a nosa boa é especial, pero é que a Josefa, a de Bastavales, coa súa voz e a súa pandeireta, para todas e todos nós, é e sempre será eterna. Abuela, cantámoslle? Cantamos todos. Por veña, vamos alá. Eu chorar chorei o domingo á tarde, eu chorar chorei o domingo á tarde, que veña Lorenzo, que diga a verdade. Que diga a verdade pero con cautela, que diga a verdade pero con cautela. Estirpe que continúa 8 e 12, perdoa, Fátima, que o que queremos é, sen dúbida, a homenaxe cariñosa a través de Josefa de Bastavales, que foi unha das grandes figuras que tivemos neste país, falar de todas as cantareiras que mantiveron o legado en toda Galicia, en diferentes comarcas,
por todos os recunchos do país, mantendo a tradición, as nosas cancións, as nosas músicas, o noso idioma. E Fátima, para nós é un orgullo a túa avoa, que foi, sen dúbida, un exemplo grandioso, que ti hoxe tamén esteas aí pois, tirando desa estirpe. Fátima, xa te recompuxeches, era algo bonito, e creo que así o recibiches, verdade? É bonito. Moitísimas grazas, compañeros. Foi un homenaxe preciosa, non contaba con ela, pero eso me emocionei moito, porque ademais o seu recordo ainda está moi presente, faltanos dende hai moi pouquiño, pero sei que dende arriba nos está vendo, está feliz, orgullosa, botando unha gargallada das súas, mirade o sorriso que tiña de picarona que era, así que máis ou menos así estará agora mirándonos para que todo esta xente a vexa e disfrute dela e de todas estas mulleres cantareiras que hoxe están aquí representadas. Vou intentar seguir co directo como poida. Temos a Isabel Vigo e a Carmen Campo, que son dúas das pezas fundamentales para que este Cantareiras sexa posible. Moi boa tarde. Boa tarde, gracias. Bueno, grazas a vos por recoller a toda esta poesía popular oral e traela aquí para que non se perda. Encantadas de poñer isto a disposición de todo o mundo, xa o temos no museo a disposición de todo o mundo, pero encantadas tamén de ver o museo cheo, eu creo, estamos emocionadas de ver a resposta, de verte a ti, a todos os netos, fillos que hai por aquí destas informantes e encantadas de poñelas en valor. Porque dicíamos que era unha exposición como que todos a sentíamos un pouquiño nosa, porque todos temos unha avoa, unha nai, unha tía que foi cantareira, non? Totalmente, a poesía oral atravésanos a todas e aparte estámoslo comprobando neste traballo de investigación que fixemos para dar luz a todo isto, atopamos xente que de repente descubría que as súas avoas foran recollidas por distintos recompiladores e recompiladoras e eles non o sabían, descubrírono ao ver os materiais que temos aquí. Para que a xente saiba, ata cando se pode visitar esta exposición? Hasta o 29 de setembro temos tempiño, todo verán por diante para vir e atopar as súas avoas aquí reflexadas. E ademais diso vai haber moitísimas actividades, así que convidamos, pódense ver na página web do Museo do Pobo Galego, non? A programación poden consultar, vai haber moitas actividades cos que xa comezamos, as actividades do museo sempre estiveron vinculadas alrededor deste patrimonio, agora van a continuar evidentemente neste ano das letras. Aquí Carme, que é a traballadora do DEAC, a que media todo isto, que vos conte algunhas datas que saben mellor que a mí. Bueno, mellor que que miren aí apuntaladiñas na web para que non haxa equivocacións. De todo. Pois moitísimas grazas ás dúas. Grazas a vos. Compañeros, vou ir con dúas das protagonistas, voulle roubar aquí que están falando porque foron as protagonistas, como dicimos, un segundiño que estamos en directo na Televisión de Galicia, podo falar coas artistas, grazas. Un segundiño que estou co Rosario con Carme das Raigañas, como estades? Moi ben, ahora emocionadas. Ahora ben, non? Ahora ben. Porque vos mirades para aí, vemos compañeros, vai vos ensinar un mural de mulleres que foron pois as vosas antecesoras, vos sodes cantareiras, pandereteiras e aquí viñeron todas estas mulleres anónimas, moitas delas que vos precederon, non? Sí, a ver, para nós é un orgullo que este ano se lle dedica a elas, a verdad. Vos fixestes un pouquiño, un concerto, un mini concerto aquí para presentar e foi, imagino que foi moi emocionante, non? Claro que sí, porque é seguir co legado que elas nos deixaron. Eu, cando cheguei aquí e vin isto, casi choro de emoción. Emocionacheste. Porque era hora de que por fin se lle fixera a homenaxe que merece. Pois xa saben, amigos, amigas, aquí no Museo do Pobo Galego ata o 28 de setembro queda a vosa disposición este Cantareiras.